Moi boas, hoxe estou en Padrón, vou participar na carreira da Pascua, que ten un percorrido de 13 km, que xa fixen o ano pasado, no que conseguín ser terceiro da categoría, e o obxectivo será ese, intentar igualar o podio do ano pasado, aínda que estará complicado, porque ademais mañá vou competir tamén noutra proba e habrá que reservar un pouco, que a de mañá sí que é dura. Así que a ver, xa estamos preparados, voume poñer a cantar xa e pa saída. Mitad de carreira, pero pouco gancho. Ahora que se usa. Pois ata aquí o que foi a carreira da Pascua de Padrón. En canto ao meu resultado, acabei 12º e cuarto da categoría, con un tempo de 49 minutos e 17 segundos. Medalla de chocolate outra vez, e obxectivos non cumpridos, xa que non igualei o podio do ano pasado, pero as sensacións foron perfectas. Conseguín mellorar o tempo que tiña nesta proba en 28 segundos e mellorei 9 postos na xeral respecto ao ano pasado, pero na categoría baixei un, non se podía conseguir todo. O mellor foi que conseguimos o primeiro posto por equipos. O percorrido é rápido, pero co seu punto de dureza, xa que durante todo o percorrido é en constante sube e baixa, non moi duro, pero que segundo van pasando os kilómetros vaise notando nas pernas, e este ano coa calor o esforzo foi maior. A distancia polo reloxo foi de 13,2 km. O prezo por participar foi de 7 euros e os puntos positivos, pois a entrega de dorsais separadas por números para axilizar o trámite, servizo de guardarroupas, avituallamento intermedio con auga,
o avitollamento final completo, duchas preto da meta e agasallo desta mochila. Os puntos a mellorar, pois o horario da proba, xa que é un pouco tarde, ás 12 da mañá, pero non creo que se cambie, porque se non me equivoco creo que sempre se fixo esta hora. Algúnha zona para poder aparcar os corredores, xa que ao estar Padrón en festas pois é complicado atopar sitio. De feito eu tiven que pagar para poder aparcar e ter o circuito ben sinalizado, xa que creo que é a primeira vez que vexo que creo que iba polo quilómetro 8,7 e había un axente de protección civil pintando unha frecha con spray para saber cara onde había que xirar. Recorda que podes seguirme nas redes e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.